Falando destes elementos, hai que ir á estrada, mañá venres, hai que traballar, non hai colexio en moitas zonas, pero ollo cando veamos para as estradas. Desde logo que sí, como collamos o coche e nos pille unha nevarada, temos que ir preparados. Preguntámonos, como nos preparamos ante a neve? Pois hoxe estamos con Óscar dun taller de Santiago que nos di que a verdade é moi importante se podemos levar neumáticos de neve, pero que facemos se non os temos? Pois importantísimo, levar cadeas e sobre todo saber poñelas. Que podemos facer? Levar cadeas de tea, porque ponse dun xeito máis sinxelo e agarra moito na estrada. Chega o frío e moitos pensamos en ir á neve, vernos a cabeza se temos os esquís, pois a roupa de neve, pero o máis importante, que é, Óscar? O máis importante é ter o coche preparado, que teñas ben as rodillas e, sobre todo para a neve, ter unhas cadeas. E, Óscar, fronte ás cadeas habituais, cada vez se utiliza máis isto. Sí, para a xente que vive en climas que teñen moita máis neve e demais, pois optan moitas veces por ter, ou se todo o ano hai neve, todo o ano este neumático, senón simplemente para inverno. Este sería un 4 estacións, un neumático 4 estacións. Sí, que moitas veces pode crear confusión, vale? Que os 4 estacións, non todos os 4 estacións valen para circular en neve sin cadeas. E que nos teríamos que fixar para saber que ese 4 estacións vale para a neve? En este caso en All Seasons, pero ponche MS, Mountain and Snow, que sería montaña e neve, pero igualmente nos temos que fixar que aparezca o dibuxiño da montaña e o copo de neve. Canto dura un neumático deste tipo? Se faz un mal uso, que sería usalo en verán, vai degradar moitísimo antes. Un uso de inverno, en principio, un uso normal, en torno a 15.000, 20.000 kilómetros. E se non temos rodas específicas de neve e non queremos compralas porque nos sale xa un prezo, que facemos, Óscar? Temos a opción de cadena normal ou o máis cómodo, que sería de tela. Súper fácil. É como un gorro. É ir facendo forza, depende da roda e a medida. Sí que é doado, sí. Efectivamente. A ver. Está o coche levantado, pero sería o mesmo, colocala toda, menos este cachiño que estaría no chan, e mover un poquinho para diante e axeitar. Nada máis. Vamos alá, que isto é tan doado como parece. Vamos allá. Veña. Poñemos aquí, axustamos. Ahora vai. A ver. Bueno. Ahora sí. Ben, como a ves? Quedou ben? Así? Sí, a verdade é que moi ben. Pero temos un pequeno problemiña. Que fixen mal? Hai que poñelas na roda que tracciona. Este coche tracciona diante. Ah, o sea, sempre na roda de tracción. Si Vale. Empezaría a patinar diante, detrás teríamos moi bo agarre, pero non nos moveríamos. E por si acaso, moi importante, cando vayamos á neve, levar o móvil ca batería totalmente cargada. Que máis, Óscar? E, de que parece unha tontería, depósito completamente cheo, que se ven unha nevarada forte, necesitamos calefacción. Non pode faltar auga e algo para meterlle o corpo, por si acaso nos quedamos atrapados. Olvídase non unha cousiña, unha mantiña. Importante, levar algo para abrigarnos, unha mantiña no coche. Outro máis, era o que se escoitaba esta mañá entre os traballadores do polígono de Pocomaco na Coruña. Outro tráiler máis atravesado en plena rúa. O camioneiro estaba facendo carga e descarga cando unha roda lle quedou encasquetada nun sumidoiro. Unha canle de desagüe que non estaba tapada. Tivo que acudir un guindastre para poder sacar o camión desa trampa. Segundo a xente do polígono e os repartidores, isto pasa constantemente porque hai un tramo duns 100 metros e ningún sumidoiro ten tapa. Pois vaya imaxe, que deixou ese camión. Agardemos que a nosa próxima convidada non lle pase nin por asomo nada similar, porque agora mesmo temos unha camioneira natural de Pontevedra cruzando media España que trae para Galicia no seu camión 44 toneladas de material de construcción. E iso queremos convertela na reporteira tamén de Hora Galega. Sandra, moi boas tardes. Moi boas tardes. A ver, Sandra, que estou te vendo xa aí na cabina do camión, polo que vexo, queria che preguntar primeiro onde estás, sobre todo, onde estás e que situación te estás atopando? Pois agora mesmo estou en Becerreá. E como está a cousiña, Sandra? Bueno, agora estánse levantando uns refachos de vento que nos meten así un meniño de vez en cando. E ata agora o que máis topei foi chuvia, que viña eu todo o tempo mirando para o cuadro a ver se baixaba a temperatura, porque sabemos que logo se convirte en neve. Claro, Sandra, ademais, bueno, a ti se xa che pillou un pouco a chuvia e os refachos de vento, supoñemos que o mellor tamén che pillou o frío, non na cabina do camión, pero si o frío nas estradas, non sei se atopaches pois xeo sobre o asfalto ou incluso nevaradas.
Eu hoxe tuve sorte que vin todo por autovía, estaba bastante limpo. Pero, bueno, nos momentos que me tuven que salir a facer o descanso, había restos de neve. E, bueno, houve compañeiros que si toparon algunha placa de xeo. O que hai é que andar con conta, con moito ollo e previsión. Pero fixeches unha boa zampada de kilómetros, Sandra, creo que saiches de Cuenca, aí de Castela-A Mancha, xa andas pola provincia de Lugo, case nada. Supoño que tamén estás notando moito o vento, non? Porque levas 44 toneladas no teu camión